Obrigada. Quero denunciar aquí hoxe a falla de pluralidade, a manipulación e o control que o Goberno galego ten sobre a radio e televisión pública galega. Isto levou a traballadoras e traballadores da compañía a mobilizarse. Son xa 19 xornadas de Venres Negro. Piden o fin do controlo por parte do Goberno galego e da radio e da televisión públicas, que se respeite a imparcialidade e pluralidade que deben ter todos os medios de comunicación, respeito polos dereitos laborais das e dos traballadores. A Comisión Europea e este Parlamento deben intervir con urxencia para que o Goberno galego poña fin a anos de control e manipulación que teñen convertidos a compañía da Radio e Televisión Galega no gabinete de comunicación do Goberno e do Partido Popular. Obrigada. Now, however people voted in the 2016 referendum, they're entitled to know what's happening. But a withdrawal